Dunha idea pequena a comunidade en galego máis grande de todo internet. Primeiro fomos centos, logo fomos milleiros e agora somos decenas de milleiros que día a día falamos, conversamos, debatemos e nos divertimos a través dunhas redes sociais que nos achegan realidades moi separadas entre sí. Ás veces cun océano de por medio. O orgullo galego son todas e todos os galegos orgullosos do seu, da súa terra, da súa lingua, do seu pobo, da súa idiosincrasia e da súa historia ocultada e negada, das paisaxes, da gastronomía privilexiada e, como somos e pensamos, das nosas tradicións e da nosa mitoloxía. En resumo, do noso xeito de ver a vida. Pero tamén somos actualidade, denuncia e reflexión. Altofalante para a difusión de centos de iniciativas sociais, socialización de diferentes injustizas e espazo aberto en galego para todas e todos. Isto é o que di a web de Orgullo Galego sobre sí mesma, un pouco nese apartado de quen somos. Hoxe falamos de redes, de divulgación, de xerar contidos á galega e de difundilos nese océano interminable que é internet. Falamos da maior comunidade en redes e en galego. E temos connosco dende Pontevedra a Borxa González Castro, con quen xa falamos, responsable das redes de Orgullo, da comunidade de Orgullo Galego, e un dos fundadores, traballador social, técnico superior de integración social. Moi bons días, Borxa. Hola, moi boas. Que tal, como estás? Quen é Borxa González? Contanos un pouquiño, como te defines? Bueno, pois eu son un rapaz de Pontevedra, que naceu en Pontevedra, aínda que, bueno, a súa familia, como boa parte das familias galegas, son cada unha dun sitio. A familia do meu pai son do concello de Lobeira, en Ourense, a miña nai de Moraña, en Pontevedra, e, bueno, eu son o resultado dun amante da miña cidade e do meu país, non? Dese amor entendemos que nace por túa parte e pola parte de algún socio máis, de algún compañeiro, Orgullo Galego. Contanos de onde xurde a idea, cantos sodes e cando nace a idea en sí. Bueno, pois o Orgullo Galego somos dúas persoas, o meu compañeiro Anxo, da Coruña, e eu. Orgullo Galego nace no 2016 no Facebook, foi alrededor do mes de xuño, nace, bueno, dunha idea que levábamos tempo madurando, non? Nos xa, bueno, xestionábamos outras redes sociais, outros proxectos tamén, compartíamos espazo a nivel de proxectos sociais e políticos, entón, bueno, falábamos a posibilidade de crear unha conta en Facebook, porque no seu momento Facebook ainda era a máis usada, digamos, en redes, e que fose unha conta pois na que pudésemos falar sobre as nosas inquedanzas, sobre, bueno, cuestións de lingua, cultura, tradicións, actualidade, e que tamén servise como un espazo, non, no que poder dar visibilidade a todos esos proxectos e temáticas sociais as que facíamos parte, non? Entón, bueno, eso, eu propúxenlle poñer o nome de Orgullo Galego, creamos a conta en Facebook, xa digo, comezou a comezos a mediados xuño do ano 2016, e ata hoxe. 7 anos, por tanto, de actividade, medrando continuamente, 243.000 seguidores en Facebook, tendes 8.000 suscriptores xa na canle de YouTube, estades en Twitch, estades con 128.000 followers en Instagram, 3.000, como digo, en Twitch, tendes TikTok tamén, bueno, Telegram, canle de Telegram, Spotify, bueno, un pequeno imperio, Borxa. Sí, xa digo, nos ao comezo nosa idea era simplemente, bueno, pois poder crear unha conta en Facebook que chegase, que tivese un impacto, non, de 10.000 persoas. Para eso marcámonos un ano de objetivo e empezamos, non? O certo que ao cabo dun mes xa acabamos eses 10.000.
Despois de 7, 8 meses éramos 60.000, entón vimos que, bueno, que o proxecto estaba a funcionar moi ben, gustaba moito, cada vez iba medrando, entón, bueno, pois pouco a pouco decidimos ilo transformando nunha comunidade que fose chegando a máis redes. No 2018 chegamos a Instagram, no 2020 en YouTube, Twitter, ou o que era Twitter, bueno, en Twitch tamén comezamos na pandemia. Pouco a pouco fomos chegando a máis redes, recentemente abrimos unha canle de WhatsApp, o ano pasado chegamos a iVoox, ou seja, digamos que Orgullo Galego, aínda que naceu no 2016, realmente está a construirse permanentemente, non? E vai pouco a pouco, pois, chegando a máis redes e a multitude de persoas, non? Como funcionades en cada rede? Cal, digamos que, bueno, empezastes como comentas, en Facebook, cal está sendo a canle que máis alegrías vos proporciona? Vexo que hai algún directo interesante en Twitch. Por onde van os tiros un pouquiño? Sí, pois, bueno, nós intentamos, non sempre é posible, pero intentamos, pois, que en cada rede será algo distinto, non sempre é posible, pero sí que intentamos facelo. No caso do Twitch, pois sérvenos non como un espazo no que poder dar voz a outras persoas e outros proxectos, na que poder xerar un contido, pois que non se estaba a xerar, non, a nivel de internet e de redes sociais, que quedase xa, bueno, logo subido no noso canal de YouTube ou en podcast no iVoox. Entón o Twitch está un pouco orientado para iso, non? Logo, por exemplo, a nosa canle principal, digamos que o Instagram, que non é a canle, non é a rede que máis seguidores e seguidoras temos, pero sí que é a nosa rede principal, onde na que mellor nos desenvolvemos, a que mellor funciona, e efectivamente a que máis alegrías nos dá, en a que temos unha comunidade máis sana, onde a xente interactúa moito máis, bueno, seguidores moi agradecidos, non? En liñas xerais eu diría eso. Se ben é certo que, bueno, temos Facebook, que aínda que din que está caendo en picado e que cada vez perde máis seguidores, e feito o seu público xa é un público máis adulto, non? Nos pola contra ali seguimos medrando, temos unha comunidade moi grande, cada rede ten a súa potencialidade, tentamos aproveitala, darlle, pois, un sentido propio a cada unha, non? Eso, no propio Instagram xa creamos unha canle que agora dá esa opción. No Telegram e no WhatsApp, pois, notificamos un pouquiño o que ás veces os algoritmos das redes sociais non mostran. Xa digo, no Twitch as conversas, un pouquiño así. Logo tamén a página web, que é onde deitamos, pois, contido un pouquiño máis reflexión. E no Twitter, pois, un pouco máis actualidade, non? Entón, bueno, pois intentamos sempre personalizalo, aínda que non sempre é posible, pois, por falta de tempo. De onde apareceu a idea, Borja? Vistes que había unha demanda real de contidos en galego? Sí, bueno, é certo que contido en galego xa existía dende moitos anos atrás. Eu, como digo sempre, hai moito contido en galego, pero precisamos que teña maior visibilidade. Mas sí é certo que nós víamos, pois, necesidade persoal de crear unha conta en galego que tamén contribuíse un pouco de algún xeito a normalizar o uso do galego en redes sociais. Hai distintos estudos, non, que falan que o uso do galego en redes sociais é moi minoritario, pero incluso tamén non é usado de xeito importante en parte dos galegofalantes, non? Entón, pois nos buscamos un pouco combatir eso, xerando moito contido, non? Entón ese foi o obxectivo, pois tentar sumar un proxecto máis a todos eses proxectos que estiveran nacendo, que están nacendo, non? E que apostan polo noso idioma con un obxectivo claro, non? Que é normalizar, pois, o uso do galego, a súa presenza en internet e nas redes sociais. Comentabas da xente adulta que forma parte máis do espectro Facebook. Vedes que estades chegando a xente máis nova, xustamente na liña do que comentas? Vedes que conseguides chegar por YouTube, por Twitch, un pouquiño a xente adolescente, a xente xoven?
Sí, como dicía, Facebook é a nosa rede social máis adulta, máis eso está en liña co que realmente hai en Facebook. Agora mesmo xa só queda xente adulta, non? Pero logo, por exemplo, pois no Instagram sí que temos un público principalmente mozo, o noso rango de idade principal ali é dos 20 aos 35 anos. Logo tamén temos unha porcentaxe importante que vai entre os 18 e os 22. Entón, bueno, é unha rede social na que chegamos a xente moza. Agora, bueno, que estamos a impartir tamén charlas en institutos, pois estamos tentando pois chegar a ese público 16, 15, 14, sabendo que, bueno, non é un contido máis cultural. Eu entendo que, bueno, en certas idades, pois, quizáis non interesa tanto, non? Pero intentar chegar a ese público. E logo no Twitch, aí sucedeu unha doble situación, non? Por unha parte, que sí que chegamos ao público novo, que era o que consumía maioritariamente Twitch, pero tamén conseguimos que un público un pouco máis adulto comezase a usar o Twitch, non? Entón, sí que, bueno, nos chegamos a un público de todas as idades, de todas. Sí que é certo que o noso público maioritario está entre os 20 e os 35 anos, e que ademais un 60% son mulleres, non? Entón, bueno, sí que nese sentido estamos contentos porque damos chegada a un rango moi amplo de idade, tendo moita presenza, non? Pois a xente moza. Como conseguides, Borxa, as dúas persoas, ti e máis Anxo, bueno, levar o día a día? Contanos un pouco como é o frenesí de Orgullo Galego nun día calquera. Pois, bueno, nós repartímonos áreas, non, de traballo. O meu compañeiro Anxo, que el, a par que Orgullo Galego ten o seu traballo, ele é deseñador de páxinas web, bueno, ele encárgase sobre todo da cuestión interna, papeleos, se hai que actualizar a páxina web, bueno, a tenda online, todo o que é o mantemento da páxina web. E logo eu encárgome, pois, do que é as redes sociais, redacción de artigos, contacto con, bueno, pois, cos seguidores e coas seguidoras, tamén cos proxectos, institucións, empresas, etcétera, que colaboran con Orgullo Galego. Todo ese traballo fago eu. Tamén, bueno, estou me encargando pois das charlas en Twitch, todo, digamos, o que é máis público, non? Entón repartimos un poquinho así, e ese é o noso día a día. Eu, bueno, dedicolle todos os días, e un pouco, pois, penso eu, o que fixo que Orgullo Galego chegase ata este ano 2023 e que poida seguir medrando, non, e chegar a máis xente. Bueno, pois eu creo que é o piar fundamental de Orgullo Galego, que é a constancia, non? Comentas nese ansia de chegar a máis xente, comentades na vosa presentación da páxina, nese quen somos que comentábamos no inicio do programa, ás veces cun océano de por medio. Notades que tendes presenza, digamos, en América, que tendes presencia fora un pouquiño desa proximidade ibérica, mesmo de Europa, que chegades máis alá? Sí, realmente temos público. Eu teño, bueno, xa no seu momento estudado en máis de 70 países. Para facerse unha idea, no Instagram, onde vamos casi camiño dos 129.000 seguidores, pois a cidade que máis seguidores nos aporta é Madrid. Barcelona tamén é das cidades que máis seguidores nos aporta, pero logo que fora de Galicia, do Estado español, temos milleiros de seguidores, pois especialmente na Argentina, México, Venezuela, Suiza, Alemanha, logo especialmente temos un público moi numeroso en Portugal e no Brasil tamén. De feito, Brasil despois é o terceiro país, despois a Argentina, que máis seguidores aporta. Temos estudado xa que en torno, habría que ver agora se actualizalo, pero en torno aos 25.000 seguidores que nos veñen directamente de Portugal e do Brasil.
medrando cada vez máis, non? Entón temos moitísimo público, non? Que é xente que vive aquí en Galiza, que vive noutras cidades o Estado español, pero tamén que vive noutros países ou que son descendentes de galegos, ou incluso temos moitos seguidores e seguidoras que é xente que non ten ningún vínculo familiar con Galiza, pero que bueno, que se interesou de algún xeito por distintas cuestións, turismo, redes sociais ou que sexa, pola nosa historia, pola nosa lingua, entón, bueno, que está en contacto con nos para coñecer un pouco máis, non? Entón, realmente sí que temos un público moi numeroso fora de aquí, e eu, sen ter datos, sí que me atrevería a dicir que nos segue máis xente fora de Galiza que de aquí mesmo. A eterna paradoxa do galego, non? Sempre que as maletas ás costas, mesmo tamén nos medios e nos seguidores. Xustamente é o que che iba a comentar, se vías que esa audiencia exterior era máis por público galego, de galegos e galegos descendentes, emigrados e familia de emigrados, ou tamén por xente que directamente se interesaba pola cultura, pola lingua, sen ter demasiada conexión. Dis que hai un pouco de todo, non? Sí, digamos que o mayoritario son galegos que están a vivir fora, pois por diversas circunstancias, traballo, estudos, etcétera, non? Ese, digamos, que é o público mayoritario do que vive fora. Logo, a outra parte, a segunda, principal, son descendentes e galegos, fillos, netos, etcétera, pois que seguen, bueno, pois conectados coas súas raíces, que queren, que este orgullo galego está aportando, pois, algo que lles axuda, non? A poder seguir conectados coas súas raíces. E logo, xa por último, o terceiro sector sería o de xente que non ten nin vínculo algún con Galicia, pero que coñeceu pois por diversas circunstancias, non? Moita xente pois polo camiño de Santiago, outra xente porque bueno, descubriu a lingua galega e quere aprendela. Entón serían eses tres bloques principais. Se ben é certo, o principal xente pois en torno aos 25, aos 45 anos que marcharon nos últimos 10-15 anos a vivir fora e que lles axuda, non, pois a seguir conectados coa súa terra, co seu país. Comentabas tamén a circunstancia de Portugal, do Brasil, esa proximidade tan intensa, ese vínculo emocional e cultural. Como valoras a relación co mundo lusófono? Plantexastes vos algunha vez o feito de escribir en reintegrado ou mesmo en portugués? Pois, bueno, o vínculo que temos co mundo lusófono, a verdade que é moi intenso, non? Xa digo, séganos moita xente, por exemplo, de Portugal, pois Viana do Castelo, Porto, Lisboa, Coimbra, etcétera, moita xente da fronteira tamén. E logo no Brasil tamén moitísima xente pois que nos descubriu, que non coñecía a lingua galega e que están pois a coñecer máis do noso idioma, pois gracias tamén ás redes sociais, non? Entón, nós, pois, aí, nese sentido, pois, sempre intentamos ir metendo cousas que poidan axudalos, pois, a sentirse integrados, non? Bueno, por unha parte, temos feito, bueno, conversas e publicacións sobre a cuestión do reintegracionismo, temos falado de cuestións históricas, non? E lingüísticas, pois, que nos une os tres países. Entón, bueno, pois sempre intentamos facer diso, sempre que, bueno, visitamos Portugal, pois intentamos facer publicacións relacionadas, non, con ese país nas nosas redes, porque sí que pensamos que, bueno, hai un vínculo moi forte que ten cabida dentro do que é a idea de orgullo galego. E en cuanto ao uso das normativas, a verdade é que non nos propuxemos facelo polo de agora. A verdade é que polo de agora vamos a seguir así. Sí que, bueno, temos feito algunha publicación concreta, pois tirando da normativa reintegracionista mesmo directamente en portugués, pero polo de agora non é algo que faláramos ou que estivéramos, bueno, pois debatendo se facelo ou non. Tampouco pecho as portas a iso, porque non sí que, bueno, vemos positiva e moi necesaria, pois, todas as propostas que se fan dende o reintegracionismo, que, de feito,
como digo, queremos darlle moita visibilidade en Orgullo Galego, mas non a curto prazo creo que non vamos a usalo aínda nas nosas redes, pero xa digo, sin descartalo nun futuro. Por un lado estaría a cuestión lusófona e por outro lado a cuestión do español. Borxa, contanos un pouco canto costa chegar á comunidade en lingua minoritaria e tamén se vos plantexastes un proxecto deste estilo en español ou directamente desde o principio dixestes isto ten que ser xenuíno en galego. Bueno, nós a verdade é que cando falamos o proxecto, a verdade é que non falamos sobre o tema do idioma, saíunos a usar o galego, porque a nosa lingua entón saiu de xeito natural, non foi unha decisión que vise non previamente dunha reflexión, entón fixémolo de xeito normalizado. Sí que é certo que non somos conscientes, non, que no contexto no que está o idioma en liñas xerais, pero tamén en internet, pero crear proxectos en galego contribúen a normalizar o idioma, pero non, nunca, de feito, nunca nos propuxemos usar o español porque entendíamos que non tiña sentido. Nun dos proxectos como que Orgullo Galego non ten sentido. Ademais, precisamente, queríamos, como había moitas contas de Facebook que falaban do noso país en español, pois nos queríamos tamén facer algo distinto. Saímos de xeito natural, nunca o faríamos en castelán, porque ademais non estaríamos cómodos, porque non é o que usamos habitualmente. E polo tanto, xa digo, foi unha decisión totalmente normal e ademais nos sempre intentamos reflexionar sobre iso, non? Que creo que temos que aspirar a que nun futuro o idioma estea normalizado de xeito que xa non nos pregunten por que usamos o galego, non? Igual que que unha persoa que usa o castelán non lle preguntan por que usa o castelán, nós temos que aspirar a nun futuro que non nos pregunten por iso. E por eso nós tamén estamos traballando por eso, non? Sabemos que a día de hoxe pois é normal que se pregunte porque, a situación do idioma é o que é, pero tamén traballamos por iso, non? Para que se normalice o 100%, e non, xa digo, o castelán nunca estivo na nosa cabeza usalo, e de feito estamos convencidos que se Orgullo Galego usase o castelán non chegaría a tanta xente como chegou a día de hoxe, non? Eu si podo concluir que o galego ten un valor engadido, polo menos un Orgullo Galego, para poder chegar a tanta xente e ademais chegar a xente que, que fai unha participación no proxecto positiva, que nós tamén é o que aspiramos, non queremos sumar cifras porque sí, sino queremos sumar xente que vai aportar no proxecto, que cree unha comunidade sana, non? Debullemos un pouquiño os contidos que tendes na web, Borxa, se che parece. Hai temas de actualidade, podemos ir comentando, hai temas de actualidade, por exemplo, cuestión das letras galegas, do Reino de Galiza, protestas anti-eólicos, cuestións como salvar a castaña, como é a cuestión de actualidade? Levádela aí ao día, enfocádela un poquinho máis para a historia, para días sinalados, para cuestións sociais? Bueno, certo que a página web a día de hoxe dos nosos espazos máis, digamos que non están actualizados tan permanentemente, non? Por falta de tempo, a nosa idea inicial era intentar xerar contido todas as semanas, e así comezamos, pero logo non foi posible, entón tivemos que reconfigurar o proxecto. A página web creámola porque nós entendíamos que un proxecto ten que ter unha página web na que fiquen os contidos ali permanentemente, non? É que porque ti tes as redes sociais, pero a rede social hoxe está, e mañá se o seu dono quere eliminala, pois desaparece, perdes todo, pero unha página web axuda, non, a manter ese contido, esa idea que ti queres crear. Entón, definimos un poquinho pois as temáticas que podíamos tocar, de lingua, cultura, tradicións, actualidade, etcétera. Fomos traballando un pouco sobre eso. Por unha parte, a cuestión do Reino de Galiza, que ademais ten unha páxina propia, non, que é reino.orgullogalego.gal, que parte dun concurso que gañamos na Deputación da Coruña para falar sobre o Reino de Galiza, distintas cuestións históricas, non, dese período. Logo tamén, pois,
a cuestión dos eólicos, que é algo que nos lle damos moita importancia, porque pensamos que, bueno, que é unha agresión que se está a dar no noso territorio nos últimos anos, e que pensamos que é necesario poñer no foco do debate que modelo queremos, como ten que ser, etc. De feito, recentemente vimos colaborar con Adega nunha campaña de recollida de cartos para judicializar varios proxectos macroeólicos. E logo, por outra parte, pois distintas cuestións, non? Sociais, culturais, vamos vendo un pouco, pois segundo o que nos pida a xente, nós tamén facemos enquisas nas redes sociais a ver que temáticas queren que tratemos, tamén se hai algo de actualidade tentamos metelo, non? Entón vai un pouco así, e logo, por outra parte, pois contido que poida quedar nas redes sociais e sexa vixente en calquer momento, non? Pois unha guía de lugares a visitar no Courel, nos Ancares, etcétera, non? Sí, xustamente vexo que tendes un apartado para lugares, efectivamente, que fala, bueno, pues, lugares a visitar imprescindibles como Ancares ou Caurel, que comentas, tamén roteiros na natureza, no apartado de cultura, historia, tradición, que tanto está relacionada ca idiosincrasia galega, falades do Samaín, falades do vínculo con Argentina, de palabras vinculadas ao mar, super curioso este apartado, bichicomas, cachimán, capetón, tenquirisio, bueno, un poquinho o tema de curiosidades tamén seguro que é moi demandado, non? Esa particularidades da lingua. Sí, non se feito. Sí, non se feito, non sei se, bueno, pódese comprobar un pouquiño, non? Co que temos nas redes sociais. Non sei se me escoita. Sí, perfectamente. Sí, que pensei que se me cortara. Sí, bueno, nos nas nosas redes sociais podemos ver un contido moi definido, non? Que logo podemos ver tamén na página web, que vai un pouco nesa liña, non? Pois facemos unha campaña das tradicións defuntos, pois aí subimos artigos sobre defuntos. Tratamos moita cuestión pois dos roteiros, non? Ou dos lugares a visitar nas nosas redes sociais, pois logo creamos uns artigos no que poida quedar un pouco máis definido, porque xa sabemos que as redes sociais as publicacións son moi instantáneas, entón algo que publiques hoxe dentro dun mes é complexo velo, pero nunha página web non, vai estar aí. Tamén, pois, xa digo, a cuestión da lingua, que é algo que tamén lle damos moita importancia, pois palabras de zonas concretas, recuperación de algunhas expresións, etc. Eso facémolo en redes, pero logo tamén vamos subindo na página web. Entón, xa digo, vai un pouco en consonancia, non? O que subimos en redes sociais, logo vai un pouco máis ampliado na nosa página web. E a idea é que, bueno, de cara ao 2024 poder ampliar o número de publicacións, poder recuperar un pouco o ritmo que tivéramos no 2022 e seguir un pouquiño nesa liña. E xa digo, sobre todo tamén, pois facemos enquisas en redes, preguntamos a xente que temática se interesa, e segundo iso, e segundo as estadísticas que temos nós do que é máis visto na web, pois vamos elaborando máis, non? Outro contido, comentades, desmontamos os 7 mitos de como non ligar en galego. Isto ven un pouco a cabeza tantos tópicos en redes e tantos memes españocéntricos, non, relacionados con Galicia. Intentades un pouco desmitificar certos patróns culturais, non? Sí, esos son sobre todo artigos que publicáramos pois ao comezo da página web, que era un pouco máis en chave humorística, e sí que precisamente buscaba iso, non? Logo sí que xa intentamos dar pois unha liña máis seria ás publicacións, e por exemplo, pois dentro do proxecto do Reino de Galiza temos aí unha conversa e un artigo que fala sobre os estereotipos, a imaxe dos galegos pois na literatura española do século de ouro, ou na imaxe que hai en España, pois, de distintos tópicos da realidade galega, pois aí intentamos darlle pois unha visión un poquinho máis seria e máis académica, pero sí que é certo que no comezo pois facíamolo dun xeito máis humorístico e que curiosamente funcionaba moi ben, non? Despois, en canto a música, tendes tamén unha opción moi apetecible, que son, bueno, enlace a listas de
de reproducción de Spotify, con decenas de horas de música en galego. Sí, ese, aparte, un dos piares fundamentais, Orgullo Galego, alén do idioma, non, pois tamén poñer en valor a música que temos no país, que é moita, moi diversa, de grande calidade, pero que, como a todo, precisa moitísima máis visibilidade. Entón, nós, pois, nese sentido, decidimos crear unhas listas que, por unha parte, fosen unhas listas de grupos galegos organizados, bueno, pois, por estilos, influencias, etc. E, por outra parte, pois unhas listas en Spotify que están en permanente crecemento de distintos estilos, non? Pois en de panxoliñas, a música infantil para crianzas, trap, hip hop, rock, ska, etc., non? E que buscan un poquinho, pois eso, pois aproveitar a nosa comunidade, que temos máis de 430.000 persoas, pois para chegarlle toda esa riqueza que temos a nivel musical, toda esa xente que está facendo un traballo tan grande, non tan impresionante, e achegalo pois para poder poñer no seu grau de area en que a música en galego gañe visibilidade, non? E é un dos espazos, un dos apartados que mellor está a funcionar. Xa digo, as listas Spotify teñen milleiros de reproduccións, falan nos grupos todos os meses para incluir novas cancións ou incluir novos grupos, non? E a verdade é que é un apartado que funciona moi ben, que levou moito traballo, pero que os resultados están sendo fantásticos e que, sobre todo, tamén están servindo pois como un altavoz, non, de grupos máis pequenos. A nos hai grupos pequenos pois que nos din que, dende que os metimos no Spotify, triplican, cuadriplican ou quintiplican as reproduccións mensuais, non? Entón, bueno, é algo que, a verdade, é moi satisfactorio ver que, bueno, que ese traballo está axudando tamén, non? Axudar un pouco a visibilizar, efectivamente. Contanos, Borxa, a cuestión dos colaboradores e das colaboracións. Como valorades? Vexo que, por exemplo, hai algún agradecemento a xente que apostou polo proxecto, que creeu no proxecto. Tamén publicitades un pouco colaboracións con Fala, que axuda a crear webs en galego, con Medra, tamén para abrir o teu negocio en internet. Como é a cuestión comercial aí de enlace cas colaboracións? Sí, pois, bueno, nós na nosa página web temos un apartado, non, de suscripcións. Por unha parte son as suscripcións a título individual, pois unha persoa que queira aportar unha pequena cantidade económica e que axude pois para poder seguir creando todo este contido, non? Porque nós tamén hai artigos que contratamos, hai, bueno, xente que contratamos para que corrixa, bueno, os artigos, non teñan faltas ortográficas. Facemos moitísimo contido de todo tipo, entón, para que todo iso se poida seguir facendo, pois temos un apartado de suscripcións individuais e logo outro pois para pequenos proxectos, non? Pequenos proxectos, empresas que elas pois pagan era, se non me equivoco, 24,95 euros ao mes, con IVE incluído, e teñen, pois, bueno, por unha parte contribúen a manter, a soster este proxecto que é Orgullo Galego, pero pola outra parte nos dámoslle, pois, as potencialidades que teñen as nosas redes sociais para facerlle publicidade dos seus proxectos, a súa marca, os seus produtos, etc., 2-3 veces ao mes nas nosas redes. Entón, pois, intercambiamos iso, non? Nos poñemos ao seu servizo todas as nosas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Telegram, etc. Eles, pois, bueno, levan publicidade e nós, pois, a cambio, pois, temos esa axuda para poder soster o proxecto. É un apartado que vai medrando, que cada vez vai chegando máis colectivos, persoas e empresas, non? E que, bueno, que está sendo unha relación moi positiva, na que nós aí, bueno, pois a única condición que temos é que esa publicidade que fagamos nas nosas redes ten que ser en galego. Entón, moitas veces incluso axuda pois a empresas que nunca usaron o galego, pois que agora comezan a usar o galego tamén. Xa digo, non? Esa colaboración con pequenos proxectos, porque nós logo, bueno, tamén traballamos publicidade, colaboración, sorteos, etcétera, con medianas e grandes empresas e tamén un pouco pois con institucións, non? Sempre que encaixen pois dentro do que é a filosofía de Orgullo Galego, bueno, acerten pois usar o galego,
as portas están abertas e a verdade é que está a funcionar moi ben para ambos sentidos, non tanto para nós como para eles. Cantas suscripcións calculas que tendes, Borxa? Tamén coméntanos se tendes algún tipo de axuda pública, se chegades a conectar tamén un pouco con esas liñas de financiación públicas. Pois, suscripcións entre individuais e proxectos, a verdade é que non se sei dicir, pero non son moitas, nós aspiramos a ter moitas máis, e de feito a nosa idea inicial era que ese apartado de suscripción servise para soster todos os gastos Orgullo Galego de, autónomos e todo o que hai detrás, non? Andaremos, non sei dicir, quizáis en torno a 80, 100, con persoas incluídas, probablemente menos, non, pero nós aspiramos a que chegue moita máis xente, de feito, e máis empresas, cada vez está chegando máis empresas, pero logo aparte diso, non, esta cuestión das institucións, nós non temos ningún tipo de subvención, non recibimos cartos públicos, nós intentamos soster todo, pois, con estas colaboracións con empresas, con persoas, e tamén, de algún xeito coa tenda online. Pero, por outra parte, sí que temos, pois, acordos con institucións, pois, nos contratan un servizo, desenvolvémolo e pagan, non? Temos feito así distintos proxectos como de visibilización de patrimonio, de cultura, de actividades, etcétera, de distintos concellos e distintas áreas de goberno, pero xa digo, que son subvencións como tal, non. Mesmamente, pois, un dos últimos grandes proxectos foi o do Reino de Galiza, que foi un proxecto da man da Departamento de Cultura da Deputación da Coruña, que saiu moi ben, tivo un impacto moi grande, porque conseguimos chegar a moitísima xente nova con unha cuestión como é o do Reino. Entón, eses son os tipos de colaboracións que temos maioritariamente, non? Pero xa digo que son subvencións como tal, non temos ningunha. E contades tamén con tenda online? Sí, a tenda online é un pequeno apartado que non é o noso motor principal, nin nos aspiramos a ter unha grande tenda online, pero un pequeno espazo que creamos pois para poder vender certos produtos a verdade é que está funcionando ben, xa digo, unha tenda online pequeniña, esgotamos casi todos os produtos que tiñamos, a de maior éxito é, da bandeira da serie de Castelao, que tivemos que reeditar xa 7 veces, e que agora volvemos a ter esgotada. Temos de cando en vez tamén algunha colaboración, pois neste caso non cos nosos suscriptores, e Tembra Quinteiro 12, que é unha pequena empresa de Rianxo. Estamos a vender en conxunto un boneco do apalpador, xa digo, é un pequeno espazo que nos pode axudar ao proxecto, pero que en todo caso non é a fin do proxecto, non quero dicir, non buscamos que xire todo en torno á tenda online, simplemente, pois, é un complemento máis, pero que, que ao final dá tamén moito traballo, non? Porque, tes que estar atendendo os correos, preparando paquetes, indo a correos, etcétera, pero xa digo, é un complemento máis este proxecto. Pensastes en chegar a actos, a eventos públicos, a festivais? Pois, en canto a colaboracións e publicidade, refíreste, verdade? Sí. Nós, aí por unha parte, nós estamos impartindo, no meu caso, estou impartindo charlas en institutos, en asociacións, etcétera, non? Sobre a cuestión do galego e as redes sociais, pero tamén recentemente un pouco, pois, sobre as novas tecnoloxías e as tradicións, como encaixar as tradicións nas novas tecnoloxías, centrado pois en defuntos, no Nadal, no Entroido, no San Xoán, etc. Entón estamos traballando nese campo, mesmamente nas últimas 2 semanas, pois veño de falar en institutos de Sada, Vedra, Palas e Rei, Berín, Maceda, moitísimos sitios, non? Tamén en Cangas, Moaño, etc. E temos eso, non? Estamos, impartindo esas charlas que nos contactan de institutos, facultades. A semana pasada estivemos, unha xornada sobre o galego na Facultade de Comunicación de Pontevedra. E logo tamén, en todo tipo de eventos públicos que nos contactan, intentamos sempre asistir, intentamos participar. Temos colaborado tamén con festivais como é o Armadiña Rock
en Combarro, en Poio, xa digo un pouco, pois sí que abertos a todo iso. Recentemente pois tamén estivemos grabando o grupo de música tradicional Boroa no Festival de Pardiñas, entón, bueno, sempre que o tempo permita, non? Porque ao final neso todo estou eu uso dedicado, pois sí que estamos abertos a colaborar, e é algo no que precisamente está indo a máis, non? Tamén, xa digo, recentemente deron o premio Rosalía de Castro da Lingua da Deputación da Coruña, entón, bueno, xa digo, sí que intentamos o máximo posible facer parte diso, non? Comentabas hai uns minutos que efectivamente sería ideal que non che tiveran que preguntar pola cuestión da lingua, facedes un traballo nunha lingua determinada, non hai por que dar explicacións, pero evidentemente a situación é a que é, a cuestión da normalización lingüística e da, bueno, pois da perda de falantes do galego está por riba da mesa. Tendes algún tipo de comunicación, de convenio, de colaboración ca Mesa pola Normalización Lingüística que falábamos outro día no noso programa con Marcos Maceira, co presidente, ou con algún outro tipo de axente normalizador da lingua? Tendes algún por aí, algunha cousiña? Pois eu non temos nada, ainda que, bueno, nós, como digo, estamos abertos a todo que se poida facer. Sí que é certo que coa Mesa, bueno, xa temos ao longo destes anos, non, divulgado moitísimas as súas iniciativas, mesmo foron convidados na segunda conversa de Twitch cando comezamos, non? Bueno, ainda comezáramos en YouTube, pois a segunda conversa foi coa Mesa tamén, entón, nese sentido, intentamos dar visibilidade o máximo posible. Estamos tamén abertos a colaboración, se a todo posible, pois no que se refira á cuestión do idioma e de visibilizalo, non? Porque é certo que a perda de falantes é moi grande, pero que ademais nas redes a presenza do galego ainda é moito máis minoritario, e hai que ter en conta que a día de hoxe as novas xeracións viven todas permanentemente en internet, nas redes sociais. Eu sempre que vou ins institutos, sempre a maioría din que incluso ata os 40 anos que consume máis información en redes sociais que na prensa ou na televisión. Entón é unha ferramenta moi importante na que se o galego non está presente, é un espazo dos máis importantes á vida da xente máis nova, non? Nas que non van ver rastro algún do galego, non? E iso vai a axudar, vai a contribuir a afastalos máis o noso idioma. Polo tanto, eu creo que todo tipo de iniciativa que sirva para revertir iso e para mostrar que o galego pois é perfectamente viable e útil en internet, nos vamos estar sempre aí colaborando no que poidamos. Justamente neste punto imos ir acabando. Borxa, cal é o futuro de Orgullo Galego? Como visualizas o voso futuro? Que obxectivos tendes para os próximos meses, anos? Bueno, por unha parte, como é un proxecto que ten moitísimos ámbitos, non, moitísimos espazos de actuación, pero con pouca xente que participamos, non, pois en primeiro lugar tentar soster todo o que temos, non, seguir traballando as conversas en Twitch, incluso tamén pois co tempo poder melloralas a nivel de calidade técnica, poder traer a xente nova, seguir xerando contido nesa liña, non? Nós sobre todo queremos seguir xerando contido distinto que xa hai, feito, bueno, algunhas das conversas que máis nos funcionan son, bueno, relacionadas con temáticas e tradicións, porque non hai o suficiente nese formato en redes, entón vamos a seguir apostando por iso en Twitch. Queremos intentar, pois, relanzar a web con novo contido. Tamén non nos pechamos a poder seguir chegando a novas redes sociais. Xa digo, recentemente vimos abrir unha canle de WhatsApp de Orgullo Galego, donde notificamos información, e cada vez que vai aparecendo unha rede social vamos chegando a ela, porque non queremos quedarnos só no que estamos. Seguiremos pois traballando como tal agora, non, pois con pequenas empresas e grandes empresas tamén, non, con todo tipo de empresa e de institución que queiran colaborar connosco e que poidamos axudarnos mutuamente, non, para que o proxecto continúe a ser viable. Tamén vamos a intentar, pois, bueno, mellorar, facer moito máis contido en formato vídeo, que cada vez está máis demandado. Vamos a intentar tamén relanzar un poquinho máis a canle de
de YouTube, xa digo, un pouquiño, pois, estamos estudando tamén, pequenos no grandes proxectos relacionados coa antropoloxía, con todo o tema das crenzas, a mitoloxía, etcétera, que queremos intentar desenvolver no vindeiro ano. Temos un par de proxectos moi ambiciosos que ainda, estou debullando, pero que creo que si saen adiante van a ser moi interesantes. E xa digo, non, indo un pouco pois paso a paso, día a día, con un ollo no futuro, pero sobre todo no presente, intentando soster o proxecto do Orgullo Galego, porque nós tamén, aspiramos, non, e que un pouco que transmitimos sempre, de que toda a xente que xere contido en galego, en internet, en redes, que poida vivir do seu traballo, non, que non dependa todo isto só do tempo libre dunha persoa, que ao igual que hai persoas que en castelán crean proxectos dos que poden vivir deles, non? Tamén pode haber xente pois que poida vivir do seu contido e que vexan que o galego pois tamén que lles pode dar de comer a final de mes, que se valore, non, ese contido moito máis. Eu ainda comentaba outro día, non, un dos streamers máis en moda que o Xocas, que é unha persoa que, simplemente comenta cousas en Twitch, comentaba hai uns meses, pois que el había meses que cobraba 50.000, 60.000, 70.000 euros, e claro, eu dicía, con todo o contido en galego interesante que hai, se esta persoa pode cobrar eso nun mes, eu creo que hai moita xente xerando contido no noso idioma de distintas temáticas, porque eu creo que hai que usar o galego para falar de todo, non só do idioma. Se hai xente que vive deso, eu tamén quero que haxa moita xente que nun futuro poida vivir do seu contido, non? Entón, traballando un poquinho neso tamén, e tamén, como decía, aberto a novos proxectos e colaboracións. Non sei se tes algunha cousiña máis que nos quedara no tinteiro, Borxa. Sempre pedimos aos convidados un desexo, un apunte final, pero xa vexo que ti fuches rápido e xa te fuches adiantando eses desexos. Sí, eu sí que o meu desexo principal é eso, pois que todo o contido en galego que hai en redes poida ter máis visibilidade, que se aposte moito máis por el, non? Que moita máis xente que se anima a crear contido no noso idioma para falar do que sexa, que poidan ter maior respaldo. Logo tamén, a nivel social, eu creo que estamos enfrontando uns anos nos que, entre outras cuestións, temos toda esta ameaza medioambiental coa cuestión dos eólicos, e non só, non, que creo que compre tamén pois estar organizados e pendentes, porque unha cuestión fulcral, non, para o noso futuro como país. Entón, eu sei que desexar esas dúas cousas, non, por unha parte que se aposte máis polo contido en galego, que poida gañar esa visibilidade que merece, e por outra parte tamén pois estar organizados e organizadas para todos os retos que nos veñen tamén a nivel lingüístico, social, cultural, político, etcétera. Pois con eses desexos e realidades te deixamos, Borxa, agradecendo o teu tempo aquí no Galiportus, neste podcast que une Galicia e Portugal voz a voz. Moitísimas grazas, obrigado, e ata cando queiras estás convidado a Allariz, e seguramente nos vexamos e colaboremos próximamente. Pois nada, agradecer novamente o convite, non? Eu sempre que poido estou aberto a colaborar con todo, parabenizar tamén polo podcast, non? Porque vai un pouco en liña do que eu comentaba agora, precisamos moito contido en galego, este podcast, non? Pois non deixa de ser eso, unha iniciativa que tamén contribúe a normalizar o idioma, pois tamén no ámbito do podcast, que é algo moi necesario, e nada, tedes as portas abertas ao Orgullo Galego, e por suposto seguimos en contacto para o que sexe. Unha aperta, Borxa, graciñas. Unha aperta, chao, chao. Moi ben, e ata aquí o Galiportus de hoxe. Eu son Germán Esteve. Recordade o voso podcast que une Galicia e Portugal voz a voz. Hoxe estivemos con Orgullo Galego, con Borxa González Castro, un dos seus fundadores. Nós, pola nosa banda, estamos en iVox, Podgalego, xa en Spotify. Tamén nos encontrades en Twitter, Facebook, no grupo de difusión de WhatsApp. Calquera suxerencia, queixa
ou cousiña que nos queirades propor, galiportuspodcast@gmail.com. E, como non, graciñas a Carlos nos medios técnicos, estades en Allariz, Radio Allariz 107.2 da FM. Deixámosvos hoxe cunha das cancións desa lista de difusión de Spotify que ten orgullo galego. Chámase Ben Forte, de Chacal. Graciñas, ata logo.